Bueno, a xornada de hoxe en principio foi un éxito total. As grandes empresas, tanto falamos de Fandicosta, Numarsi, GPS, Cabomar, Mascato, Pereira, todas pararon ao 100%. Non podemos ter máis satisfacción que esa. En principio, toda a xente respondeu fantásticamente. Quería que nos resumires que é o que está despedindo nestas xornadas de Fogo. Sí. Pois cuestións tan básicas como que a final do ano 2020 a xente, o salario máis baixo deste convenio pode chegar aos 14.000 euros, algo tan elemental como que as persoas que traballan neste convenio, neste sector, perdón, que ademais é un sector altamente feminizado, poidan ter o dereito remunerado a poder acompañar os seus fillos menores ao médico. Xa sabemos que os homes tamén deberían de ter esa obligación, pero bueno, vivimos na sociedade que vivimos, non nos vamos a engañar. E como digo, este sector, o 85% son mulleres, co cal todos nos podemos imaginar o que eso significa. Pedimos cousas como unha reducción de xornada, posto que aquí este sector, dentro do que é o sector da alimentación, é un dos que máis alto ten a xornada, 1.800 e pico de horas. Bueno, cousas, xa te digo, moi básicas, que no pleno século XXI ainda parece mentira que estemos reivindicando ese tipo de cuestións. O convenio anterior é do ano 2014 ou 2015, non? Sí, de feito, obsoleto. De feito, este convenio xa ten, pois, vai para 18 anos, sempre foi un convenio dos máis precarios, sigue sendo un convenio precario. Ten en conta que en todos estes anos subiu aproximadamente, no conxunto de todo este período, desde que empezou, sobre un 3,6 ou unha cousa así por cen, mira, tío, o que subiu a vida, con crisis polo medio e todo. Entonces, bueno, pois este sector, digo, é a primeira folga que se fai neste sector. Ata de agora, bueno, eu creo que os empresarios xogaban precisamente coa precariedade e co medo, que a precariedade tamén crea nas traballadoras e nos traballadores, porque, bueno, é unha cuestión, se eres precario, pois o normal é que efectivamente te poidan amenazar cun despido, con baixos salarios, e se deixas de levar eso pa casa, pois entonces aínda é peor, non? Por fin, o sector parece que despertou, petou na mesa, e xa vos digo, a xornada de hoxe foi unha xornada altamente, para nós, exitosa e satisfactoria.